3 novos auxiliares xa se incorporaron á Policía Local de Boiro, onde prestarán servizo durante os próximos 4 meses. O Concello busca así reforzar o cadro de persoal con máis axentes durante o período estival, cando a poboación aumenta considerablemente e teñen lugar actos lúdicos e festivos que precisan de maior seguridade. A duración do seu contrato vai ser de 4 meses e, bueno, é unha normalidade dentro do Concello este tipo de reforzos. Non acaban de terminar 4 auxiliares e agora empezan estos 3. Non, a verdade é que é unha planificación que facemos todos os anos con 7 auxiliares e, bueno, este ano 4 empezaron na época do inverno e agora finalizan uns e entran 3, non? Estes 3 auxiliares veñense sumar os 6 axentes en prácticas que se incorporarán a finais deste mes, tras completar a súa formación na Axencia Galega de Seguridade Pública. Tamén hai que recalcar que agora xa a finales deste mes, a partir do día 28, se incorporan tamén os axentes en prácticas que están neste momento na Academia de Seguridade na Estrada, na GAPS, e bueno, vai reforzar todo o verán porque van a vir en prácticas hasta finales de setembro, depois van a ir un par de semanas no mes de outubro e xa veñen xa como axentes con plaza en propiedade. O Goberno boirense segue así a dar pasos para conseguir o seu obxectivo de contar cunha plantilla de 21 axentes antes de que remate a legislatura. Iso que nos vai facer é reforzar pois a Policía Local, un traballo que vemos realizando desde o ano 2019 e seguimos para completar a plantilla que vai a formar 21 axentes, incluídos os mandos, non? Xa temos incorporado 2 novos mandos que están agora en prácticas á espera de ir á academia e son dous oficiales, 2 axentes que formaban parte da plantilla e que agora ascenderon a oficial. Agora estamos esperando o antes posible que poda incorporarse xa academia e que xa tomen posesión como oficiales xa en activo.